Bueno, en primeiro lugar agradecer a presencia do noso señor alcalde, da nosa señora conselleira de Comercio e Industria, pola que constantemente nos apoia nas nosas iniciativas e proxectos. Sí, como agradecer a presencia dos distintos medios de comunicación, por lo que estarás aquí tamén. O sorteo que vais a celebrar hoxe forma parte da campaña de fidelización e dinamización do comercio do Grove, denominada Merca no Grove de Tendas. Esta campaña que costou de 2 tramos, o primeiro iniciouse o 16 de maio do 2008 hasta o 19 de xullo, e o segundo, que é neste que se vai a celebrar o sorteo este, comenzou o 1 de setembro e rematou agora o 31 de outubro. As campañas culminan un sorteo de 600 euros en vales compra, e para esta campaña repartironse un total de 30.000 cupóns boletos entre os 69 estabelecementos participantes. Bueno, como é principio, xa acabamos casi. Todo isto último, desde Grove queremos agradecer aos nosos clientes a participación desta campaña, elixindo os comercios adheridos desta asociación. Gracias a todos. E, bueno, vamos a darle unha palabra ao señor alcalde, que nos día un... Moi ben, pois moitas gracias. Simplemente comentar que, bueno, pues hoxe estamos novamente con un acto de, como ben comentaba o representante de Groves, que finaliza unha campaña de promoción do comercio do Grove, e eu creo que iso é importante, non? Facer todo o posible para que a xente, os veciños do Grove e incluso os que venen de fora, primeiro consideren o Grove como un sitio onde se poden facer as compras, donde hai unha boa mostra de comercios de diferentes artículos e diferentes produtos, e que, polo tanto, calquer cousa que poden encontrar en outro sitio van a encontrar no Grove. Así, pois, salir do Grove para comprar non ten excusa, e deste xeito entendemos que de formas diferentes e con diferentes cuestións e con diferentes actos e promocións e traballos, temos que pouco a pouco facer valer máis o comercio local e que todos os nosos veciños acudan a comprar o comercio local, porque ao fin e ao cabo nos vai a enriquecer a todos e nos vai a permitir ter máis dinamismo e máis vida dentro do noso concello. Eu creo que isto é unha iniciativa moi boa. 30.000 boletos é un número importante, penso eu, e esperar que por próximo ano, nunha nova campaña con unha nova promoción, incrementemos e cabe ese número de boletos, porque quero dicir que en todo caso vai haber máis xente que compra e que merca no Grove, que eso é do que se trata. Reiterar que creo que temos uns moi bons establecimentos no Grove con moi bons produtos, e que desde logo van a ofrecer sempre a calidad, a garantía, a confianza e o trato, o mellor trato, para que todos os que merquemos aquí no Grove desde logo fagamos a mellor compra posible. Pouco máis, animar a Groves que siga con todas estas iniciativas. A colaboración do Concello a través da concelleira, a compañeira Vicky, e eu mesmo está en riba da mesa para o que se necesite, porque entendemos que é un xeito de, como dicía, darlle vida ao Grove e darlle dinamismo que boa falta nos fai, sobre todo nestes tempos e nestes entornos nos que nos estamos movendo. Nada, esperar xa o sorteo do ano que ven, e non sei que agora será a man inocente que saque, e enhoraboa anticipado ao afortunado. A man inocente vai a ser a do señor alcalde. A do noso alcalde, bueno, esperemos que diga o que vamos a facer. Ainda que contradictorio co que é un político, ás veces calado estaría na rúa, porque moi de miña abuela, non? Bueno, pois aquí é todo o que hai, non? Temos aí, bueno, botamos ao aire. Boto aire e o que sabe. Aquí hai un Artesa. Foi na tienda Artesa e é María José Vallejo Cacabelos. Isto non ten nada que ver. María José Vallejo Cacabelos, campo... No.
Non ten nada que ver. Aquí cacabelos hai moitos. San Martiño sen riñas. Que non podo decidir ver quen é moito máis. Nas Enriñas, 7B parece ser que é. Depois temos un teléfono. Si hai un teléfono móvil, iso xa. Bueno, pues moitas gracias A vos. por estar rigurosos, apoyándonos continuamente. Nos tenemos aquí tamén para dinamizar o que é o pueblo, darlle a vida que nos sufrir.